Troquel Games nace como taller artesanal de xogos de mesa fai 6 anos nun pequeno taller e foi evolucionando pouco a pouco. Foi integrando co tempo distintas partes do ciclo de proceso de creación, de fabricación, de comercialización e venta dos xogos de mesa, e ao cabo destos anos fomos crecendo, fomos ampliando, fomos incorporando equipo que nos permite seguir creando un proxecto moi bonito, basado en valores moi claros e un proxecto de futuro. Conocimos a amigos buscando as posibilidades de sinerxia e colaboración, partindo da base que nós sabemos que temos moitos procesos nos que se poden integrar todo tipo de persoas e creemos que vale a pena apostar por este tipo de oportunidades, non? Que é necesario crealas. Quedei moi contento de que me mandaran para aquí, para esta empresa, e máis que a xente que está traballando aquí, que é moi amable, moi boa. O meu novo traballo gústame moito porque cos compañeros estou bastante ben. É a primeira vez que traballo e gústame o que estou facendo agora mesmo. Un trabajo muy práctico, en el que aprendes mucho, desde que sales de la impresora hasta que elaboras las cajas, creas y eres partícipe de un proceso de juego. Aínda que cada día temos diferentes labores por facer, as miñas responsabilidades veñen sendo sempre ser meticuloso co meu traballo, buscar errores e asegurarme que todo o que fago está ben, o suficientemente ben como para poder distribuílo. E a integración dentro do que son os procesos de traballo foi absolutamente natural. A verdade é que sin ningún tipo de problema quedamos moi contentos con todo o proceso e vimos incluso que hai persoas en amigos que son non só capaces de facer este traballo, senón moitas veces mellor que nós, non? Destacaría la calidad humana de mis compañeros, que te ayudan en todo lo que necesites y que te hacen sentir muy cómodo. Y cuando te haces sentir cómodo, trabajas mucho mejor, aprendes más. Tanto a experiencia polo propio traballo pareceme bastante entretenida e interesante, e tamén quero destacar o trato que recibín por parte dos traballadores que me enseñaron e foron comprensivos comigo. Gústame estar aquí. É moi bonito, é unha experiencia moi boa.